Hoxe presentábase unha iniciativa que xa ven funcionando e que seguirá funcionando na estrada preescolar na casa, facíase no Concello esta mañá. Se presentamos unha actividade na que o Concello colabora dende fai tempo e que é unha actividade que consideramos moi importante de cara á educación dos nosos pequenos, sobre todo no ámbito rural, porque ata que chegan a entrar nos colexios, pois teñen a oportunidade, sobre todo, repito, no rural, que están máis aislados, de coñecerse, e sobre todo de que os pais, nais, a familia, adquira coñecementos sobre a educación dos seus fillos, sobre a forma de que a infancia a leven dun xeito máis festivo e ao mesmo tempo que desenrolen as súas capacidades. Para iso, en toda Galicia, está a Fundación Preescolar na Casa, coa que, digo, repito, o Concello colabora. Aquí temos unha representante para a parte deste Concello, que é Maite Santiago, e que será encargada este ano, polo menos nunha primeira parte do ano, de levar a cabo a función de coordinación das familias e de poñer en marcha o servicio. Canais desta fundación, que ten como misión difundir a cultura de infancia e reforzar a competencia educativa familiar promovendo espacios educativos, comezamos o día 1 de setembro con o noso traballo habitual. A Fundación leva a cabo a súa misión a través de dous servicios. Un servicio de orientación ás familias, co que pretende axudar a coñecer e comprender mellor os nenos e tamén a buscar respostas axeitadas ás súas necesidades. Este servizo levase a cabo a través do espazo das familias, que se ofrece aos pais e nais a posibilidade de dialogar, reflexionar e analizar sobre o acontecer da vida diaria. No curso pasado atendemos 4.259 familias en 683 espacios educativos. Tamén, por outro lado, este servicio de difusión, que comprende unha amplia variedade de accións divulgativas paralelas ao servicio de orientación ás familias. Por un lado, temos o programa na Radio Galega, que os domingos pola mañán comezou o domingo pasado, o 13 de setembro. Tamén o programa de Televisión de Galicia, que empeza o vindeiro sábado 19 de setembro pola mañán, tamén ás 8:30. Temos unha revista, e aparte temos tamén outros programas en radios locais, e unha web, www.preescolarnacasa.org. Aquí en concreto na Estrada vamos a levar a cabo 4 convocatorias. Unha no CEIP de Oca, o 24 de setembro ás 4 da tarde, outra no CEIP do Foxo, o 28 de setembro ás 11 da mañán, no CEIP de Pontevea, o 28 de setembro ás 12:30, e outra no Teatro Principal de aquí da Estrada, o 29 de setembro e ás 7:30 da tarde. Para calquer dúbida poden poñerse en contacto con Preescolar na Casa no teléfono no 982-216-001 ou no correo, que é correo@preescolarnacasa.org. E nada, darlle as gracias ás familias que participan no programa e ao Concello por axudarnos a poder seguir estando presente aquí.